Bueno, boas tardes a todos. Somos Formal Quartet. Por favor, un aplauso para o pianista, que é Ángel. Alberto ao contrabaixo. Alex González á batería. E Alexandre aos saxos. Para os que non o saibades, fai pouco sacamos un disco e, bueno, témolo aí a vender. Se algún o quere, xa sabe, que pase por aí. E, bueno, este tema chamase Dentro, así que esperamos que vos guste moito.